Fuche a escuela con Franco, Paulino? Sí, sí, por supuesto que sí. Y moléstame demasiado que el presidente que temos de mierda de gobierno que faga as tonterías que fai, que diga as payasadas que dixo ayer e antes de ayer e todos os días, bobadas, que non dice máis que bobadas. E resulta que dice que el PSOE sacou 1 millón de euros pero para, como se fora unha propina. E eu si vou traballar e pago 1.100 euros automáticamente vende a cabalo de min Hacienda, que non sei se é para darlle comisión a él, que pode entrar tamén dentro de lo posible, pero se todos podéramos comprar, ele non sei a que escuela foi, eu penso que a escuela nacional non foi, e esa foi a outra escuela privada, e a señora tamén foi outra escuela privada, a unha escuela que igual se pagaba cos cartuchos dese 1 millón de euros. A señora ten un máster ou non? Ten un máster. Iso é un máster. Un máster é tenlo un chaval que non ten pasta e que traballa como un cabrón e os abolos paganlle el máster.